Estamos botando no café, e non é pola mañá, Estamos botando no café porque a receita doxe no está chebo leva café. Sí, así como escoitades. Estou acabando porque este expresiño vai diante para a miña cociña. Escoitade, é un café moi bo. O cheiro, mellor aínda. E por eso vai maridar perfectamente ca nosa receita. Mirade que plató teño eu aquí. Podo ir atrás, un espacio. Como non vou estar contento no está chebo? Como estades vos? Se tomamos un café, pois igual un pouco máis espídicos, porque ten un pouco de cafeína. Pero a receita doxe vai na queimar. Hoxe temos a agulla de tenreira, o café, con un par de cousiñas máis. Pero, que cheiro, Que cheiro ten este café? De onde virá? Rafa, cóntame un pouco. Sí, está chebo, todas as tardes, de luz a venres. Efectivamente, o reporteiro recadeiro. Graciñas por vernos. Hola, Iván, compañeiro. Estáballe falando a unha seguidora que nos ve todos os días, como ten que ser. Oído en Outariz, chef, provincia de Ourense. Porque aquí, ademais de termas, hai café de Colombia. Como es, e senón, saberás. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E falando de café, ese home que entra nun bar e di... Quería un café solo, e dillo camarero. Vale, vamos saindo que este señor quere tomarse o café tranquilo. Me mata y me remata. Vamos para el infierno, aunque no sea eterno. Suave, bien, bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Pero cuando tu boca me toca, me pone y me provoca, me muerde y me destroza toda. Siempre es poca y muévete bien, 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 que nadie como tú me sabe hacer café. Preséntovos a Marco Antonio Vázquez, responsable de Cafés Las Antillas Campos. Exacto. Dixen ben, Cafés Las Antillas Campos, aquí en Outariz. Eu teño que levarlle o cociñeiro café de Colombia. Aquí diante temos moitas variedades. Cal é o café de Colombia dos que temos aquí? O café de Colombia que temos é este, que está aquí. Aquí hai moitas variedades, café en verde, Colombia en verde, Kenia, despois o caracolillo, o famoso caracolillo. Este ven de Kenia? Este ven de Kenia, é un café excelente. Caracolillo, caracolillo, non? E despois este o torrefacto. O torrefactado quere dicir que está tostado con azúcar. Exactamente. Vale. Con unha porcentaxe, e entonces é o que lle dá ese cor forte negro á taza. Cada vez é un produto que tamén é certo que se va consumindo menos. Vale. Non? A xente, obviamente, vai tirando os cafés naturales, a estes outros, que non, que café simplemente tostado, sin ningún tipo de producto. E xa está. Engadido. A vos chegavos en verde, non o café de Colombia? Sí, a nos cheganos en verde, non? De todas as partes do mundo, este en concreto de Colombia. Sí. O proceso de secado, de despulpa, porque isto é como unha cereza, non? Dentro está o grado de café, entonces hai que despulpalo, hai que secalo, lavalo. Eso faise todo en orixen, non? Aquí cheganos en sacos para poder tostalo. Tostalo o que significa é sacar a humidade, non? Un café que ven cunha porcentaxe de un 12% de humidade, e aí quitamos ya, e queda un 3% máis ou menos, que é o cor este marrón que vemos. E despois o envasamos en grau ou moído, depende do consumidor. Dime unha receita con café, a ver. A ver, a min gústame moito, pero é moi subjetivo, non? O flan de café, non? O flan de café, pois, que calqueira ama de casa, calqueira... eu mismo fago, non? O sea, xa un clásico nos menús do día, ademais. O equipo sabe. Gústame ahora últimamente cando introducen o produto, o café, no salado, no menú, non? Teño probado unhas vinagretas que non sei como se fan, que son espectaculares e teñen un toquecito de café que lle queda espectacular. A ver se nos lo pode aclarar o compañeiro en plató, na cociña. Graciñas por atendernos. Gracias a vos. Estaremos atentos a ver que se fai con este café de Colombia. Gracias. Miña nai, e que pequeno é o mundo, Benvidos ao Está Chebo, pero que pequeno é o mundo porque o noso Marco é colega meu e ten un tostador de lujo. Mira, escoitade unha cousa. Café en receita salgada, dicía por aí, e que non sabía como se facían as vinagretas. Ben o sabe, que xa o teño falado con el. Pero tal cual, hoxe vamos a meterlle o café a unha receita salgada. A que? A un guiso de agulla.
un guiso de agulla que vai ter certas cousas. Mira que tontería, pero dicía, probei unhas vinagretas, xustamente esta receita vai levar vinagre de mazá, porque lle pega moi ben ese ácido, vai levar un pouco de lima, e vamos quitarlle esa fortaleza para o guiso, cun pouco de soia e cun pouco de mel, pero en vez de estar dicindo todos os ingredientes, vamos poñernos mans a obra, que estamos no Está Che Bo, ou que? Mira, vamos coller unha tarteiriña xa mans a obra, Aquí, o de sempre, churriño de aceite e un pouco de lume, ou que? Vale, mira, un churriño, porque vamos selar a carne, a agulla, e para iso, un pouquiño de lume e poñernos aí. Mirade, que carne temos hoxe? Hoxe temos unha agulla de tenreira ben bonita, E vamos facer o de sempre, vale? Facer uns cachiños que poden ser de varios tamaños, de varios tamaños, pero que nós, bueno, deste tamañiño xa, en plan, 2-3 bocados, para que se faga pronto e non estemos moito tempo, pero que teña tamén toda a súa xugosidade, non? Bueno, pois dicíavos, esta carne vai maridar increíble, esta agulla, Dicíavos que Marco coñezo ben. Sabe como coñecín? Pois era un entrenamento personal meu. Sí, coñecino no ximnasio. Chegou, que quería estar un pouco máis en forma, é ben deportista, Como case todos, Todos chegan un pouco de medo. Hai algún que chega a baixar uns quiliños, outro a estar mellor, outro a baixar uns quiliños pero non os di, Por que temos tanto vergonza a dicir que temos uns quilos de máis? Non pasa nada, Non pasa nada. Igual que os collemos, quitámolos. Eso faise. Comendo ben, con receitas do Está Che Bo, e entrenando un pouquiño, Que me dicides? Mirade, temos aquí a nosa carne. Que facemos ca carne? Bueno, pois vamos metela nesta ola. Vou coller xa unha das chismiñas para non queimarme, que eu son fácil de facer isto. Aquí, perfecto. E vamos a empezar a selar a carne. Temos aí, eso é. Mirade, vamos colocándoa ben colocadiña, Hai que ser ordenados desde o comezo, desde o principio. Así. E o sellado, acordádevos, lume forte. Repítome, pero que repítome porque isto é moi importante. Ese lume forte vai tostar a tona, esa capiña principal. E con ese lume forte o que vamos sacar son os azúcares da carne, o mallar tamén chamado, de acordo? Así que un pouquiño de sal, vale? E un pouquiño de pimenta. Así de fácil. Así de fácil. Mirade. Un pouquiño, un chisquirriplín, e agora o que fago é lavar as maus, despois de manipular un pouco todo o tema da carne. E limpamos tamén, ben limpa, a nosa táboa, vale? Quitamos estas cousas por aquí, isto xa o rematamos, eso é. E collemos unha balletiña, mentras eso se vai facendo, e xa collemos a nosa protagonista casi de cada guisiño, a cebola, a chalota, neste caso unha ceboliña, Ai, Dios mío, que fácil é cociñarse de botas imaginación. É máis cun café dos vós, Cun café dos vós. Mirade, eso témolo aí, vai estar tranquilamente, así que vamos coller tamén esa ceboliña e vámola pasar rapidamente nun corte de xulianas, de acordo? Acordádevos, isto é fácil. Metémoslle por aquí, eso é, deixame limpar esta mau ben, e empezamos a darlle uns tixolazos. Queremos que isto sexa pois rápido, vale? E por eso non estamos facendo cortes pois ni moi miúdos, ni moi grandes tampouco. Despois, se se fai moi miúda a cebola, tamén se quema pronto. E eso non nos interesa tampouco. Así que, mentras se dora esa carne, que ahora en nada voulle dar a volta. Mirade isto, temos unha cebola, e cando non podemos darlle máis o corte, a cebola que estaba así, puñémola así, e xa temos fácil para seguir traballándoa como se fora un cachiño de pan. Aquí a temos, a cebola ben posta. A ver como vamos xirando esa carniña. É o que vos dicía, mirade, coñecino entrenando. Hai moita xente, bueno, que non sabe entrenar. Eu sempre recomendo, é como de cociñar. É bo que miredes ahora estades na casa, mirando como cociño eu a agulla, pero mañán xa tedes algo máis de traza, ou non? Bueno, pois esa traza é a práctica. Pois co deporte igual. E moitas veces un pensa, non, que o deporte, bueno, podo facer calquera, non teño que buscar un instructor, un entrenador persoal. O tema autodidacta está moi ben, pero para certas cousas, pois non estaría de máis ter un pouquiño de axuda externa. Ese é o que pasa
con case todo. Por eso Marco, no seu momento, chamoume e dixome, axúdame un pouco, que quero estar pois máis en forma e non quero mancarme. Para eso é importante. Igual que non se podes mancar na cociña, e menos do Estáche Bo, Mirade, vamos ir colocando os ingredientes por aquí, vale? Porque son, para min, bastante importantes. Dicíavos, ese vinagriño de sidra, de acordo? De mazá, vale? Esa mel, vale? Estos sabores van a maridar perfectamente despois co café, que é o que queremos. Pensade que un prato ha de ser, bueno, pois, unha arquitectura perfecta ha de ter como todos os contrapuntos do sabor. Se temos o amargo do café, temos o doce da cebola, o doce da mel, o amarguexo tamén e o sal que nos vai aportar a soia, ese vinagre con esa acidez, esas cousas despois na boca, pois é como unha orquesta. Se un saxofón toca ben, imagínate un saxofón con unha trompeta. Pois isto mesmo, hai que poñer todos os instrumentos na ola para que todo sexa perfecto. Como no Estáche Bo, todo perfecto. Mirade, isto está prácticamente selado, vale? Estamos xa collendo ese marronciño, ese cu da nosa ola, está collendo ese marronciño. Polo tanto, vou coller un pratiño, vale? E vou meter toda a carne xa aí, que é o que facemos sempre. Por qué? Porque agora vamos rustrilas as cebolas, vamos rustrilas nese pequeno cunco que nos fai a carne, mirade. Eso é. E vou poñela por aquí e vamos ir quitándoa tranquilamente, ben selladiña. Eso é, non temos presa. Eso é, mirade, eso é. Buscando os marrós, ben turradiño todo, mira, isto que queremos, isto. Cando isto fai o mallar esta carne está no seu puntiño, vale? Se ten un parte máis de graxa, xa nos vai quedando. Recordade, non botedes aceite a cachón, porque despois a propia carne vai deixando tamén, pois, certa graxa que ten, e que é perfecta para cociñar, Mirade, eso é. Vamos sacando, e xa vamos metendo un pouco máis de ritmo, eso é, perfecto, temos por aquí, vamos ser ben limpos, e agora voulle baixar un pouco o lume, vale, porque é importante que non se nos queima a cebola. Eu sempre miro, Escoitade, máis vale home precavido que valente en mau, Mirade, aí, perfecto. Esa cebola vais a empezar a pasar xa un lume máis tranquiliño, vale? Porque queremos que abrande un pouco. Polo tanto, botámoslle, como sempre, un pouquichiño de sal, de acordo? E un pouquichiño de pimenta tamén. Bueno, isto é a flor da vida. Escoitade, os gustos na casa. Oi, non me gusta nada a pimenta, déixame con un sabor un pouco estrano e tal. Pois non lle botedes pimenta. Mentras se vai facendo isto, se vemos que ten pouco líquido, corriximos e botamos unha chisca de aceite. Mirade, así, perfecto. Estábamos falando do pequeno que era o mundo, vale? E que é pequeno, Pero mira onde vais a ir, Marco. Non vos ten pasado que vades por aí algunha vez de troula e donde menos os esperabas encontrades alguén? Mirade, antes desto, machacámolos así e botamos os 4 alliños así, medio esnaquizados aquí na tixola para que vayan perfumando. Non nos vai interesar o propio cacho do allo, pero sí que perfume ben ese aceite, ben esa cebola, Isto para min é importantísimo. En casi 2 minutos imos estar. Pois vos dicía que é superimportante ter en conta pois moitas cousas na arquitectura dun prato. Pero igual que é importante ter eso, tamén ten que poñer un da súa cosecha, non? Non tiñades medo por cociñar. Con café? Con café. Con marmelada? Con marmelada. Seguramente hai algún ingrediente na túa neveira que vai casar perfectamente con ese prato. Simplemente proba, atrévete. No Estáche Bo facemos eso. E ti podes facelo exactamente igual. Entendido? Vale. Temos xa a punto de branquear a cebola. Vale? Mira como colle ese color. Mira como colle. Ese tostadiño, ese marronciño, ese torrado que xa ten a cebola, é o torrado que nos deu tamén a carne. Polo tanto, isto xa é unha cebola normal, é unha cebola co propio aroma desa historia. E mira do que facemos. Collemos a solla tamén. En este caso vamos meter a solla xa. Por qué? Porque queremos que caramelice un pouco. Vamos subirlle o lume e ides ver como fai como unha especie de pegamento, Eso é importante tamén, porque é como se rustriamos a máis velocidade a noso guiso. Eso é, mira, soia, café, cousas que xa están nos nosos supermercados e que non tedes que ter medo. Atrevédevos. O galego sempre foi atrevido. Cantos inmigrantes hai por aí,
Quen tiña medo cando era un galego? Pillaba o sacho, pillaba calquer cousa, iba a acabar o monte, iba a que tal. Cando tal na época de migración, iba pa ali tamén. Cal é o problema? Medo ningún. Hai que probar, Hai que probar. E agora, vamos coller unha culleriña e vamos meterlle un pouco de mel. Mirade, iso xa vai facendo a súa historia. Mel, bueno, non vos quero mentir, eu son berlarpeiro, pero co mel, despois co caldiño que lle vou meter, así. Estas 2 culleradas vellenlle moi ben. Vale, perfecto. Esta vou na deixar xa por aquí. Este mel, igual o agardo eu pa outra cousa. E o vinagre, tudiño que teño aquí, como 3 culleradiñas, vale, de vinagre de mazá. O vinagre de mazá vai darlle esa potencia a este prato e vaille quitar tamén, pois, algún tipo de amargor ao café, así como o oídes, É bastante raro o que estades escoitando. Amargor con acidez, sí. Ese tipo de tal. É como se limparan as papilas gustativas. Non me quero poñer moi técnico, pero é importante que fagades eso. Isto ahora empeza a cheirar, e agora que fago eu? O de sempre. Volvela a carne, vale? Cando volvela a carne, eso é. Volvela a carne cos seus xugos, Isto é moi importante. Todos os seus xugos, intentamos que non se nos esqueza nada. Todo aí metidiño, porque aí está a sustancia, Metemos por aquí, e agora xa vamos ir pois un pouco facendo a nosa historia. Con que vamos a acompañar isto hoxe? Bueno, pois agora que isto está xa medio rustridiño, xa a soia, a mel, están facendo das súas, pegañentos, non? Porque están como perdendo auga. E nós como vamos hidratar este prato? Cun pouquiño, vale, de caldo. E, por suposto, o noso café de Colombia. Aquí no está chegou, se non estamos en Budapest, estamos en Colombia, se estamos en Colombia, estamos en Italia, estamos moi viaxeiros de Dios, Vale, un pouquiño de caldo, escoitade, casi como para cubrir, pero sen cubrir. Non queremos que afoga a carne, sempre digo o mesmo. Por exemplo, así, esta tona de café, eu creo que é suficiente para esta parte de carne. Mirade, agora, quero que ferva, que vai ferver xa, porque está ben quentiño, vale? Vou no tapar e voume poñer ca mandioca. Bueno, ca mandioca. De onde virá a mandioca? Hoxe temos unha receita rara, pero cando a metades na boca, vai vos levar pois a calquer pratiño guiso ben feito que fai a túa avoa, que fai a túa nai, que faz ti mesmo. O que vos digo sempre, intentar ser, eu que sei, imaginativos, imaginativos. Mirade, xa empeza medio a ferver, tapamos, aí o temos, cando ferva xa un pouco tal, baixamos o mínimo e deixamos media horiña, 40 minutos isto. Mentras, que facemos nós? Que vamos facer? Collemos a mandioca. Boas, veciño! Que pasou? A ver, está o café listo. Eres ben oportuno. Sempre ves aí no momento no que estou facendo un cambio, Claro, digo eu, está o cafeño listo. Ola dende fora, Ule, verdad. Ula café, feti de todas as escaleiras. Dixen eu, vamos, xa está o café feito. O café é unha desas cousas... Bueno, eu, primeiro, algo que non dixen. Ti o que ibas? Non podo facer un día normal sen café. Eu levántome... Non desayuno nin nada, Xa, un cafeíño. Como vou ao baño, fago meus deberes rapidamente porque vou a tal, chego tal, poño a máquina, pum, facaplú. Meto un... E se non meto ese café, non son persoa. Xa, a min tamén me gusta, é sol. E ademais eu tomo sol. Eu tamén, sen azúcar. Sin azúcar tamén. Ai, pensei que me iba a costar máis, deixalo. E ao final son todo costumes. Poste, vas quitando pouquiño a pouco, pois ahora tomo así. Sen azúcar tamén. Quero que vexas isto. Caramba. Mira, ule aquí un momento. Ule. O que? Non me iba a uler, o que? ves? Aquí ule. O día que me falta o olfato, aquí o cheiro. Menuda loba, Oh, meu, abre a todo, fiestra. Ten ese sexto sentido moi desarrollado, A supervivencia é o que ten, verdade, Isa? Oh, Melo. Ui, mira pa aí, mandioca. Vas facer isto? Oh, sabe lo que é unha mandioca? Sí. Ti estás moi moderna tamén, Mira, fai un lote que non como, teño que decir. Sí? Fai un lotazo, sí. E logo, cando a comías? Mira, pois, digo eu cando, mandioca, comí moita cando estaba embarazada, que me dixo a matrona que ten moito ácido fólico. É verdade, díxome. Non sabía, Nin eu tampouco, nin nunca a cociñara. E dixome, tes que comer mandioca, que é moi rica en ácido fólico. E como a cociñas ti? E dixen eu... Bueno, crúa non, desde logo. Sabes que fago? Mira, que parece así, eu vi así áspera, dixen, mi madriña, isto ten que cortar de... O sea, costar de pelar, de traballar...
Non é tanto, non. Mire, se collemos un pelador, eu teño aquí, xa verás que fácil é. E eu trato-a como unha pataca. Sí. Igual que unha pataca, eu pelo-a. É un tubérculo, o sea que é normal que a trate como unha pataca. A ver, É unha pela, raíz. vou pelar. Claro, eu pelo-a Veña. e despois poño a cocer. Sí? É cocida, unha vez que está cocida, igual que unha pataca, bueno, pico en cachiños. A máis Sí. sacolle o medio, o cacho este que ten aí como unha raíz, non? Ten unha febra dentro, Sí, unha febra así dentro. Ora vémola. Pois quitolle eso e despois pico en cachiños e, por exemplo, fago unha ensalada así fresquiña de bran, O por sea, exemplo. tipo pataca cocida, non? Tipo pataca cocida, igual. Pois igual, e despois podes o que queiras de... Pois unhas espinacas, eu que sei, o que queiras para facer unha ensalada. Uns garabanzos tamén, se queres unha ensalada así completiña xa Carajo, de como plato estás isa de único. posta nas receitas da mandioca. Eu non sabía que tiñas tanta internacionalidade aí Mira. por riba. Mira, pelar é fácil. Por aí tiña Sí. razón. Vale, o sea, pois non a vou cocer. A máis se baixan grasas. Eu vou facer uns chips. Vou facer uns chips, mira. E como se fan uns chips? É Unhas moi patacas fácil. chi, pois mira, nunca as faría, oito, Home, o sea, claro, nunca pois me dou por é como aí. unha pataca, non? A pataca fai chips. Pois Claro. a mandioca tamén. Moi Unha vez ben. que temos isto ben limpo, ver un segundiño. Pois é, unha vez cocida, despois tamén, se queres patacas fritas, tamén as faz, pero cocida, a mandioca. Sí. Que tamén é yuca ou tapioca. Que se lle pode decir, claro, tapioca, yuca, mandioca. Igual sónavos o almidón de tapioca, non? Pois é isto, Sí. exactamente. Como se fai o almidón de Sí. tapioca? Ti tes algunha idea? Bueno, ese algo vin, eu nunca o fixen, porque eso dá chollo. Sí. Ese dá chollo. Mira, Ademais, no, o que pasaba é o que é sin gluten. Claro, bueno. Aquí sale fariña sen gluten. Eso é certo, fariña Eso, ese almidón. Bueno, sí. pos que lle gustan pois, xogar con fariñas diferentes para diferente repostería ou para facer un pan ou calquer cousa, Enrodar. isto tamén fai unha fariña, pero bueno, hai que procesala, despois hai que metela nun paño, hai que escurrila Apretala, ben, sí, ¿no? eso que nos queda no paño non queremos, ese líquido, despois temos que deixalo reposar unhas Claro. horas e dai sale un almidón. Casi mellor compralo. Sí, eu sí. Eu E vou casi a me tenda e compralo. merco fariña de tapioca, sin gluten e fago... Mira, eu o que mira vou por aí. facer, vouche dicir unha cousa. Mentre A ver. vou aí cambiar unha cousiña o lume palí, por que non me faz así? Isto que quero, mira como vou facer eu. E ten unha humidade. E isto agora frítelo así en aceite. Vas flipar en aceite. E ti vai facendo un pouco eso que eu vou recollendo isto que teño por aquí. Vale. Eu Bueno, me así poñer non a traballar a Isa, en serio. A vos non... Eso de traballar Sí, que sí. outro mire, a mí non me gusta nada. Dalle sen problema. Sí, touche facendo así, destas Eso máis é. bonitiñas, A ver non? como fas. Mira, porque estas aí non me se llevou dando a volta, saen máis miúdas. Encántasme. E como que Pero a min así, gústame tamén así. Non pasa nada porque se vale. sean así, Ainda que non se sean tan grandes. Sabes o que vou facer Iba a eu? dicir eu, vouche deixar aí algo bonito. Vouche para dar que un truquiño. despois- Vouche dar un truquiño Ah, moi vale, fácil. cóntame. Mira, cando queres facer un chip, Sí. xa esa de pataca, de cenoria, de calquer cousa, Sí. tes que ter o tubérculo, neste caso, ben sequiño. Vale, que vale. facemos nós para que este ben sequiño? Poñemos aquí, eu xa vou poñendo as pa tiras. Pa Por que qué? cruxa máis? Pa que? Pa que? Ah, moi ben, moi ben. Escuitade isto, que isto é unha cousa importante. Cando ora os cociñeiros de alto Claro. standing, que non son eu son de alto nin baixo, eu son do está che bo. Eso tal. Cando os cociñeiros queren facer algo crocante, que teña ese rollo de... que tamén din que dá como un estímulo ao cerebro, Sí. vale, o que se fai é secar ben a mandioca, de acordo? Sécala ben, e así estes cachiños xa non teñen humedade, e cando chegan o aceite, que vou poñer agora, Moi están ben. perfectos. Mira, Moi ben, mira. E iso que as patacas tamén. Pero mira, queda Pois humedad eu ou non queda humedad? Sí, Isto é a totalmente. proba perfecta de que queda humedad. Totalmente. Inda isto nos chega para batir Pa outras poñer tantas. outras, claro. Dalle aí lume, Veña. porque necesítote... porque isto, bueno, é un traballo un pouco tal, pero moito non dá de comer por agora. Agora Bueno. sí, ti dalle. Bueno, E poñemos outra. hai que comer pouco. Pouco non, o suficiente. Mira, Isa, que pouco. No está che bo non somos de comer pouco. No. Somos de comer ben. Eso Ben, é. aí tá. Aí estamos. Vou poñer a tixola. Déxame un segundinho. Eso son eu. O que? A de comer ben. Gustache comer? Home, a min tamén. mi madriña. A min tamén. Se me costara menos, Bueno, tamén me pero servía. escoita, pero comer non é importantísimo para a nosa vida. Home, claro que sí, Bueno, pero pues- eu como demais. Non creo, non Ese é creo. o problema. Vou collelo aceite e vamos poñer aquí, porque ao final isto é fritir. E onde se bota o sal cando frites unhas patacas ou unha mandioca? Ao final. Polo tanto, ora, o único que queremos é que suba ben de temperatura e botar unha boa fritida. Mentres aquí me conta un conto a miña Isa,
Moi ben, pois nada, que hai que ir probando nestas cousiñas que agora, gracias a Dios, temos en todos os mercados e ao noso alcance, verdade? Quedei tolo cando me xecho do ácido fólico, Vai ir... Ai, pois sí, como cho conto. Escoita, porque... tuve que mirar como se cociñaba que non sabía. Ainda non sabía cal era a raíz, vaya, que será unha raíz. Estaba unha prima miña, querendo quedar embarazada e tomaba un ácido fólico por un pastillas ou algo así. Pastillas, claro. Claro, como unha suplementación, ou que? Efectivamente, son suplementacións que eu tamén teño que... O sea, tamén a tuven que tomar no seu momento, pero despois tamén che recomendan tomar alimentos... Claro, pois ricos en ácido fólico. Ten toda a tal. É así. Vos pensado unha cousa. A Rebotica, a mellor farmacia, onde está? Na cociña. Sí. Na cociña, no está chevó, na nosa horta, sí. No que está ben preto de nós. Ese cardo, ese tal... Aí está a farmacia de sempre, que comendo ben, facendo esas cousas, é como se fai. Bueno, eres unha máquina. Mira que van a sair agora. Mira o que che dicía. A freba que tal, xa está chegando aquí, verdad? Sí, esa non arrinques nela. O que vamos facer, mirade isto. Mirade isto. Isto é unha cousa importantísima. Aquí xa vai ter máis fío. Bueno, pois aí non seguimos sacando. Vale, vamos deixalo, vamos pulindo, e ese fío vámoslo deixar. Xa temos bastante, de todas formas. Mira, a puntiño. Pois xa está. Como pois vemos? Deixate daquela, efectivamente, esta xa na... Bueno, esta aproveitámola No, outra esta aproveitamos para outras cousas, exactamente. Coces e fais unha crema tamén, con ela. Por suposto. Quitándolle aí estado de dentro. E se non yo quitas, trucos de Stachebo, colles, metes, cócelo, pásalo por un chino e tes tamén todo feito. Porque a fibra vai quedar ali. Isa, moitas grazas. Vémonos despois. A ti, bueno, quero ver como mandas unha foto cos chips feitos na casa, Vale, moi ben. Veña, chao. Ai, Dios mío. Bueno, esta Isa sorpréndeme, moito sabe, É destas cousas de suplementación. E hoxe por riba non me falou do bicarbonato. Estaba a punto de... Non sei, a veces se dices, vai dicir bicarbonato en calquer momento. E non o dixo. Bueno, esta Isa está mellorando moito de Dios, Vale, temos aquí. Vai empezar a... Inda lle falta... Isto xa casi está, Vamos ir mirando. Isto é igual que fritir unha pataca, rapaces. Además empeza a cheirar casi a... Bueno, isto ten un cheiro moi rico, moi doce. Por certo, comparado ca pataca, é diferente, vale? Por qué? Ten unha textura algo diferente, pero sobre todo ten moito máis dulzor. Estos tubérculos chegan de Suramérica e de por ali. É verdad que a batata, a yuca, a mandioca neste caso, falando en galego, bueno, pois é desos alimentos que non tiñamos aquí, pero que xa chegan, pois con toda a normalidade, e que podemos metelos perfectamente no noso recetario. Por exemplo, unha agulla de tenreira. Vou deixando aquí un par de lasquiñas, vámonos fritindo un par de minutos e recollendo para xa acabar o prato, que isto ainda lle queda un pouquiño. Veña. Para esta receita, doramos a agulla de tenreira e reservamos. Aproveitando ese rustrido, pasamos a cebola, os allos, máis os líquidos xunto co café. Cando comeza a ferver, baixamos o lume ao mínimo e esperamos ata que a carne estea no seu punto. Mentras tanto, facemos os chips de mandioca. Recordade secalos ben antes de fritir. Preparadevos para un mundo de texturas e sabores diferentes. Toca papar! E xa están os chips da mandioca ben feitos. E ben crujientes, sí. Vamos a acabar, mirade, con dous cousiñas, un pouco de café, así, retomando xa eses pequenos sabores, moi pouco, pero que vai a volver a potenciar. Café en pó, directamente, e un pouquiño de lima. Acordamos que vos dixen que a lima, o vinagre, eses ácidos van a maridar moi ben con esos sabores fortes. Mirade como coi aquí co relador, un pouquiño, e agora simplemente teño que facer esta bonecrecada, que moito me gusta a min. Así ainda podría facer así. Mirade, son artista ou non. Agora temos ese guiso desa agulla, con ese café, con esa mandioca, con mel, con tal, e con lima, para contrastar todos os sabores. Temos o plato perfecto, e con café e salgado. Vaya, destache bo. Aguriño!